moi boas, María. Hola, a nena menina. que abrazaba as árbores, Natureza. Natureza, pois pues mira, eh, é unha historia na que unha rapaza, que se chama Lucía, pois eh, de pequena levan a seus pais a, a un bosque a abrazar un árbore, e ese árbore é o freixo. Entón para ela ese árbore é o seu freixo. Claro. Entón ela vai nos contando un pouco, pois eso, o que si, como é o seu freixo, e o que sinte, cando está con ela, como, o co Freixo, como, como vai cambiando, e eh, eh que non podo contar moito máis, non contar non, o final, é eh, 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 un, un final. álbum ilustrado co cal non é moi longo, e si que tampouco podo contar moito máis, vale, pero si sí sí. podo decir que na parte de atrás trae unha páxina ao final de todo, no que nos conta un pouco que son os Freixos, ¿no? nos explica como son, son, como árboles son esos que, árboles, que nacen a Ribeiras normalmente dos ríos, eh, acostuman a vivir arredor de 100 anos, eh, inda que algúns poden chegar a 200, e chamou a atención a cousa que isto non sabía, e é que, según dos contos dos nosos maiores, ofreixe unha das tres árbores consagradas ás fadas. Ajá. O carballo, o freixo e sí. o espiño. Claro. Entón, nos lugares onde aparecen eses tres árboles, pois pues eso, según Sempre os haber. maiores, mmm, igual hai fadas por ali, hai sí. que estar moi atento, escoitar seguro, Seguro que, seguro que si sí. Ademais, abrazaba as árboles, creo que debemos abrazar todos os árboles e conservalas, protexelas, porque forman parte da nosa vida. Temos que decir que non o comentamos María, que é unha historia de Enrique Alvarellos, Alvarellos sí. eh, que ilustrada ilustra... por Julia Nieto Pereira, que eh, tamén as ilustracións por eh, polo que fume abre un pouquinho, que non vou non o vou a tocar, eh son moi especiais. Eh, a verdad das que non me dá sensación das de que é cores... acuarela. O... Uh -huh. Con unhas cores eh, singulares, unhas especiais. Unhas cores de bosque. Sí, sí, sí. <laughs> Pero moi ben, moi ben recollidas. Mira, unha bubela. Uh -huh. Mira, podemos decir que para, para nenos pequenos e para maiores sempre levan unha un, unha mensaxe e a parte danos información do tipo de árbol, como dixe Chesti. Bueno, pois eh, para todos vamos a decir para todos, porque hai que abrazar os árboles. Entón, a nena que abrazaba os árboles de Enrique Alvarellos, da editorial de Alvarellos, dentro da, da edición Verde Mar.